Que maravilla que xa non soamente teñamos literatura galega, que é magnífica, prolífica, e hai unha chea de literatura, e máis que debería de haber, senón que cada vez hai máis literatura de fora que tamén chega a nós. Que chega a nós Falábamos do en Hobbit galego. hai moi pouco, e agora chega... Pois agora chega a través do espello e o que Alicia ali encontrou, de Lewis Carroll, pero posto en galego por Xavier Queipo, con ilustracións, fame gracia porque transpón iluminadas coas pouco convencionais ilustracións de Fausto Isorna, e o de pouco convencionais é porque non é que sexa exactamente ilustración, sino son como especies de collage. Sí, nos últimos tempos Fausto está a traballar, a experimentar moito co collage. A verdade é que isto que ven sendo ao final é a traducción é dúas obras de arte case, porque temos, bueno, a edición xa é, a verdade, unha edición ben bonita del Patito Editorial, e despois temos o clásico de Lewis Carroll, traducido por Xavier Queipo, e o que dicía María, as poucos convencionais, normalmente para este tipo de literatura, que normalmente o collage non só estar asociado a este tipo de literatura. Este tipo de literatura que pode ser juvenil para adultos, Totalmente. Tampouco ten unha idade así Totalmente. Bueno, isto gustame, esta especie de pavo flamenco, sea un flamenco, que leva os palillos como de sushi. Pois xa sabedes, en galego tamén a través do espello o que Alicia ali encontrou, de Lewis Carroll, posto, nunca sei se é Luis ou Lewis. Lemos Lewis. Lewis Carroll posto en galego por Xavier. Isto que é o segundo? Claro, o primeiro son as aventuras de Alicia, o segundo é o a través do espello. Esta é a segunda parte, pero tamén podes empezar por esta e despois facer unha precuela e ides co original. Porque é co gallo do 120 cabodano do pasamento do autor. Que non se chamaba Lewis? Ese era o pseudónimo. Eu estaba che preguntando. Eso sabía eu. Eu non. Eu entendo que me estabas preguntando como se pronunciaba. Claro, como se pronunciaba. Non que fose o nome. Este era o pseudónimo que utilizaba para escribir. Ese señor chamábase Charles Ladvidge Dodgson. Claro, non me extraña que prefira... E escribiu os libros, de feito, era mestre dunha nena e escribiu o conto... Un pouco inspirado pola rapaza. Pois xa sabedes, Alicia, a continuación da primeira aventura tamén en galego.